Hola, Alá, escoítase. ahora sí. Sí, perfectamente. Ay, qué susto. Vale, xa estamos en YouTube, esperamos que nos poñan na página web do Concello e cando queira, desde que queira o alcalde, xa podemos empezar. Xa te aviso, cando esteja xa te aviso. Bueno, pois boa tarde e benvidos a tanto aos compañeros do Concello, dos grupos municipal, como a xente que nos está vendo e escoitando a través dos medios telemáticos. Bueno, pois benvidos, vamos a dar comenzo a un pleno extraordinario e vamos a comenzar pola aprobación da ata da sesión anterior. Se hai alguna cuestión que comentar sobre esa ata, pois digas agora, e senón, pois votamos por unanimidade. Ben, entón entendo que vai por unanimidade. Despois está o punto 2 e o punto 3, que vamos a tratalos, se lles parece ben, conxuntamente, vamos a facelo, porque son dúas cousas que están ligadas ademais ao mesmo fin, que son as obras que se pretenden acabar e completar e facer ali no campo de fútbol de herba natural, e, por tanto, se lles parece ben, tratamos os dous xuntos. Ben, pois entón o primeiro, que é o expediente 1315, que é unha modificación de crédito, isto refírese ao que é a grada. Entón, esa modificación de crédito trata de completar o suficiente capital como para poder facer esta obra, e ascende a 242.523,13 euros. Prácticamente estos cartos veñen da liquidación positiva e súbense para poder fazer esta obra. Despois hai outra obra que son de 38.974 que corresponden ao perímetro, volver a recuperar, repoñer e facer de novo parte do perímetro do campo de herba artificial. Eso sube, xa digo, a casi 40.000 euros, e iso procede do remanente de tesorería que temos no Concello de Burela. Por tanto, feitas as dúas modificacións, pois realmente o que se pretende, deso xa temos falado en outras ocasións, de alguma maneira tivemos en conta as súas suxerencias, por tanto, do que se pretende é iso, facerse xa ter todo listo para poder licitar o antes posible as obras da realización tanto da grada como da perimetral, ou con unha nova versa, o que é o campo de herba artificial. Sin máis, doulles o paso, por exemplo, a Mario Tillado, e vamos falando un pouco de todo isto. Mario, cando queiras. Ben, sí, efectivamente, preséntanse modificacións de crédito tanto para a obra da grada do campo de fútbol da Marosa como para o peche do campo de herba artificial tamén da Marosa. No primeiro caso, bueno, é unha obra que é necesaria por motivos de seguridade, aparte que é unha demanda é o que ven reclamando tanto o clube como, bueno, parte dos afectados, usuarios membros do clube, usuarios do campo de fútbol, tamén aficionados que cando van ver o fútbol, pois, a obra non está en condicións, está pechada, entón non poden facer uso dela, non?
Como ben se explica no expediente, trata de ser unha inversión financieramente sostible segundo a Lei Montoro, polo que según se non sei se pode empregar o remanente de tesourería. E tamén, según a Lei Montoro, tal os informes de intervención, polo que vemos, o Concello vai ter que acoller a un plan económico financeiro, que xa sucedeu máis veces no noso Concello, creo que nun par delas, cando menos que recorde. Por iso, nós queremos demostrar de nosa frontal oposición a esta lei, que seguimos demandando firmemente a súa derogación, a Lei Montoro, como xa incluso expresamos mediante unha moción nun pleno anterior. Por outra banda, creemos que no conxunto coa outra obra que se expresa ou que se presenta, é fundamental que se complemente a obra coa instalación duns vestuarios portátiles para empregarse a actividade deportiva se pudese iniciar mentre durase a obra, e sobre todo, digo efectivamente vinculado tamén a outra obra, que de agora en diante o Concello leva a cabo un bo mantemento das instalacións municipais para que non nos enfrentemos, digamos, a unha situación similar a esta a curto plazo. En canto á obra do peche do campo de herba artificial, aquí temos un par de cousas que matizar que non nos fan estar de todo de acordo, non é que non estemos de acordo, é que vemos que tamén é unha necesidade real, pero só se vai repoñer a metade do peche e co mesmo material, que creemos que, un dos grandes problemas é a situación onde está o campo de fútbol, que fai que o material sofra unha certa corrosión por estar cerca do mar e que traballa salitre, non? E a mellor se houvese un pouco máis de previsión ou con máis anticipación desde fai máis tempo, máis, digamos, meses ou anos, pois ao mellor sí que se pudera ter posto o proxectado unha obra na que se modificase ou repuxese todo o que é o peche fose de outro material, porque creo que é un pouco a intención que todos tiñamos, ou todos os que aquí presentes, cando nos reunimos, creo que con quen demanda a obra, que é a directiva dos clubs interesados, dos clubs que son usuarios da instalación, o que sempre se nos día que o problema é un problema tamén do material con que está feito o peche. Por iso, debido a este motivo, volvemos a facer fincapé na necesidade de facer un reforzo do mantemento nestas instalacións deportivas municipais. Entón, por iso, creo que é mellor que votemos, aunque estamos tratando de forma conxunta, que votemos os puntos por separado, cada modificación que por separado, porque nós vamos estar a favor do tema do que corresponde á obra da grada do campo do fútbol, pero ímonos a abster en canto á obra do peche de campo artificial, por iso que sinalaba anteriormente, de que queremos que pode ser un convite que non se repare todo o que só se repare a metade dese peche, e que se faga, se poña con o mesmo material, aunque xa sabemos que digamos que é por imposición, digamos, da legislación que obrigaba a que fose o mesmo material. Entón, por iso nos imos a abster nese segundo punto da modificación de crédito para a obra do peche do campo de herba artificial. Entón, creemos que é mellor que se vote por separado. E até agora nada máis. Vale, pois moitas gracias. Sí que se vai votar por separado. Tratámonos en conxunto, pero sí que se vai votar por separado. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Suscribimos parcialmente o que dixo o Goberno Nacionalista no tocante ás obras. E antes de tocar ese tema máis a fondo, queríamos aclarar que a última semana do mes de xullo do tratamento 28 deuse de entrada por parte deste grupo municipal na sede electrónica do Concello a unha petición de información relativa a este proxecto. Un proxecto que leva feito, tal como consta no mesmo, dende decembro do ano 19. Decembro do ano 19. Quero lle recordar, señor Llano, que vostede ten a obriga, repito, a obriga, de remitir nun prazo de 5 días a información solicitada polo grupo da oposición, para que este cumpra co seu dereito democrático de fiscalización das accións do goberno. O Grupo Municipal Popular conseguiu esta información a pasada semana, máis ou menos o 2 de setembro, quero recordar, e conseguiuna porque a vostede non lle quedou máis remedio que presentala para poder traer a pleno a modificación orzamentaria para levar a cabo esta obra. Isto, señor Llano, é unha prova máis do sume así que ten vostede dos incumprimentos sistemáticos do regulamento neste Concello, a opacidade que está a marcar o seu mandato, a súa falta de transparencia,
créame cando llo digo, señor Llano, non vai a quedar impune. Despois non se queixe. E vostede e os seus cómplices, sexan ou non do seu equipo, os únicos que están a danar a institución e non os que van a ter, e son os que van a ter que asumir as responsabilidades que se van a derivar destes modus vivendi no que están instaurados. Temos 17... Pero se estades todo o día pedindo nunca che dinero. Ai, por favor. Noelia, apaga. Ah, Non se veu de dar conta, verdade? Están ben estas estrataxemas, os que nos teñan vendo, son estrataxemas para intentar romper o fío da exposición da persoa que está que toca falar. Como ven vostedes, o señor Llano só chama a atención cando, en algunha ocasión, o grupo do Partido Popular fai algunha gesticulación que nunca interrompeu ao resto de formacións políticas. Pero, bueno, isto é unha prova máis da actitude pouco equitativa que mantén o señor alcalde á hora de dispor dos plenos. Como ia dicindo, temos 17 solicitudes de información presentadas dende marzo. Dende marzo, só 5 foron contestadas, incluindo como contestación as que non foron realizadas polas canles legalmente establecidas. Concretamente, 2. Esta é máis outra realizada en abril. Temos solicitudes de información pendentes de contestación dende abril. Repito, dende abril. E non só unha, en total 12. Todas elas son cuestións do máximo interese para a veciñanza de Burela. Por tanto, señor secretario, queremos que conste na acta do día de hoxe esta segunda e última advertencia que lle facemos nesta corporación plenaria ao señor Llano, como máximo responsable do Concello. Xa lle advertimos nun pleno levado a cabo no primeiro trimestre do ano. O señor Llano non rectifica a súa falta de transparencia. O señor Llano segue a ocultar información. O por qué? O tempo dirá. Tivo tempo a tempo de rectificar. De feito, ainda está a tempo. E vostede sabe, ao outro voceiro desta corporación constalle que lle advertín a vostede en diversas ocasións en persoa. O que vostede ten, señor Llano, son uns malos vimbios para unha persoa que di ser dialogante. O cesto así non vai a durar moito. No tocante á obra en sí, bueno, ás obras en sí, este grupo municipal considera que se trata dunha actuación necesaria. No que temos dúbidas é que o alcalde nos diga a verdade con respecto ao expediente que hoxe nos trae aquí. Feito, fíxense vostedes. O señor Llano cansouse de dicir que no Concello dispunha máis de 3 millóns de euros para gastar. Se lemos un informe para a aplicación do superávit, podemos deducir que o disponible son uns 450.000 euros. E deses 450.000 euros só se poden destinar a investimentos financeiramente sostibles un total de 259.000 euros. Se vemos o informe sobre a avaliación dos obxectivos de estabilidade orzamentaria, no seu remate di o seguinte: total de ajustes al presupuesto de la entidad, 310.834,82 euros. Saldo no financiero después de ajustes, menos 366.794,92 euros. E advirte ao lado necesidad de financiación. Se vamos ao punto seguinte, ao punto 7º, dese mesmo informe, di: con base nos cálculos detallados do expediente motivo de informe, non se cumpre o objetivo de estabilidade orzamentaria, debido a unha legislación que establece aí, e finaliza: o Concello deberá formular un plan económico financiero tal e como indicou previamente o señor voceiro do Bloque Nacionalista. Polo que xa nos dirá vostede que facemos, se é que realmente sabe o que hai que facer. E non nos veña coa excusa da regra de gasto. Este ano, no 2020, os concellos están exonerados do seu cumprimento. En todo caso, esa normativa, aprobada no seu momento a través da Lei Orgánica 2/2012, de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera, xa se puido ter modificado, dado que o señor Sánchez leva de presidente do goberno algo máis de 2 anos. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, de nada, señor Rouco.
Bueno, en primeiro lugar, teño que dicir que é transparencia total. Eu non ando ocultando aquí detalles. Outra cosa é como os piden ou se se poden dar ou ten que vir usted a revisalos. Cada vez que falamos, digo, veña usted por ali e que se les enseña tanto o anteproxecto como o proxecto, posiblemente teña que verlo desde aquí, ten que vir aquí ao Concello. De transparencia non me diga nada porque aquí non andamos ocultando nin temos ningún rincón onde escondamos cousas, ni moito menos. Ao contrario, aquí, de feito, todo isto que está a facer, moito é, dice o señor Mario, por cuestións de que o pide a cuestión directiva do equipo deportivo, do Burela, tal, non, realmente é certo que eles solicitan, como é normal, que eles ven como están as instalacións, pero tamén a vimos realmente están escudadas e justificadas totalmente polos estudios técnicos que se fixaron no seu día, e a verdade é que tamén estuvemos observando, fixemos varias catas, varias cuestións ali para determinar que exactamente era moi necesario e por seguridade se fan estas dúas obras, tanto a da grada como a do perímetro do campo artificial. É certo que máis se facer agora para non para buscar a mellor maneira que seña da mellor forma posible económicamente, vais facer parcialmente o que é o perimetral do campo artificial, pero posiblemente se deixe xa no orzamento para investimentos para o ano que ven, no novo orzamento para o ano 2021, o remate dese perímetro. Eso é así, hai que fazer así. Con respecto a que, isto está justificado, e así aparecen uns informes que non se poden deixar pasar moito tempo. Por esa razón, hai que establecer esta modificación de crédito para poder asumir o antes posible as obras. Por qué? Porque é unha cuestión de seguridade. Se é de seguridade, evidentemente temos que darnos presa. Que é certo que pode haber, ao final, que facer un plan económico-financiero. Bueno, xa fixemos outros plans económicos financieros derivados de unha cuestión tan simple como unha porcentaxe. Unha porcentaxe a final de ano, en vez de ser o 2,1 con respecto a un gasto X, foi un 2,2. Bueno, pois xa vou que facer un plan económico financiero. Realmente non hai risco ningún para a economía do Concello, non hai. Realmente, da liquidación positiva do ano pasado, hai 400 e pico mil, que xa dunha maneira ou doutra foronse depositando en diferentes cuantías para facernos cargo das cuestións que derivan de aí, do que podemos facer, e hai outros que son derivados do remanente, que realmente son de 3 millóns e pico, onde vai salir parte moi pouco para este perímetro. Lóxicamente, hai que facelo, por tanto, hai que mirar de facelo da mellor maneira posible, sin implicar ningún tipo de riscos para o Concello, pero ao mesmo tempo que sexa unha obra realizada o antes posible, porque evidentemente as circunstancias así o obrigan. Bueno, eu penso que vou dar paso para que fale un pouco máis da cuestión técnica, daquilo que se agarda xa realizar o antes posible, e un poquinho das cuestión técnicas e a ver que vamos a cometer, e do que se pretende a Ramiro. Don Ramiro, se quere explicar usted un pouco das obras, tanto da grada como do perímetro, do pecho do perímetro, pois, digo, despois continuamos ca roda de palabra. Don Ramiro? Bueno, se falou máis ou menos do que se pretende facer ali. Evidentemente, había un estudio que encargamos a unha empresa para que vira como está o estado da grada do campo de fútbol. Evidentemente, ten un desgaste importante. Temos que ter en conta que as condicións climáticas, todo estar ali ao lado do mar, ten consecuencias no que foi na estrutura da grada. Como eu digo, pasar un proxecto que foi, por certo, foi consensuado neste caso coa directiva do club, cando se fixo o proxecto, eles participaron, explicaron como queríamos enfocar este tema. A parte da grada tamén se vai actuar na cantina, e, eu penso que se vai facer unha grada que vai quedar ben, mas tamén facer almacenes para eles, que teñen necesidade de almacenes, incluso tamén se vai facer un almacén para todo o que é o equipo de riego e os equipos que temos ali para o propio funcionamento das instalacións. Dicir que é unha obra importante, evidentemente, son moitos cartos. Dicir tamén que estamos pendientes de que nos informen esta obra, tanto costas como paisaxe. Hasta que teñamos os permisos deles, pois tampouco non vamos a poder facer nada. E dicir tamén, que este proxecto se trasladou tanto á Diputación Provincial como ao presidente da Diputación, neste caso, ao señor Tomé, que un día que estuvo aquí de visita,
E tamén se falou, pois, neste caso, co delegado provincial de Deportes da Xunta de Galicia, co señor Manolo Cabramón, onde se pideu unha reunión que non nos puido dar por algún motivo, pero sí que é verdade que se trasladou os dous proxectos, tanto da grada como do campo de fútbol, e eu penso que teñen unha oportunidade única, non? Pues para esas reivindicacións que fai neste caso o Partido Popular, pues, bueno, que se vexan, non? Eu penso, non recordo, desde logo, sei bastantes daquelas eleccións, estou bastante pendiente delas, non recordo unha obra desde que foi a segregación de Burela de Cervo importante que xa ali o Partido Popular, vai ali a sacar fotos, pero realmente non leva nada para ali. Isto demostra que efectivamente este goberno está apostando polas instalacións da Marosa, todo o que está feito ali na Marosa, para ben e para mal, fixo entre o goberno bipartito e este goberno. De feito, a legislatura pasada fixaron un montón de inversións na Marosa. Basicamente, tamén falar do tema do cierre. Efectivamente, non hai un presupuesto no que podamos abarcar ahora mismo todo o cierre. Non é exactamente o mesmo cierre que hai ahora mismo, tamén hai que dicirlo, é un cierre máis, de feito, temos un cierre que fixamos unha ampliación tamén solicitado pola directiva do Burela, un cierre para meter ali os banquillos, que éramos desde o propio Concello. É un cierre máis ou menos desas características, con lo cual non é exactamente o mesmo que é agora, pero sí que é verdade que hai que adaptarse á normativa e evidentemente, para pedir os permisos temos que adaptarnos ao que nos piden. Tamén están mandados, tamén están solicitados os permisos para que nos autoricen esta reposición. Supoño que non habrá problema. Outra cousa serán os plazos no que nos contestes, que normalmente tampouco non son demasiado ágiles, pero bueno, o importante agora é aprobar isto, sacar a licitación e a partir de aí, eu penso que vai quedar unha obra chula e eu penso que as instalacións da Marosa van quedar nunhas moi boas condicións. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Don Mario, se quere. Ben, sí, para empezar, con respecto á primeira parte que da intervención do señor Rocco sobre o tema da transparencia e documentación, é certo que nalgúna das reunións que tivemos os portavoces e que o señor Rocco se queixou varias veces de que non se entregaba a documentación. Se serve de algo, non é único, hai documentación e información que solicitamos que ainda tampouco non nos chegou, eso é certo. Tamén é certo que nesa reunión o alcalde nos fixo saber que podíamos ir en concreto con respecto ao proxecto, ir a velo ao Concello, tamén o teño que dicir, aquí estou facendo case máis ben como testemunha, pero bueno. Pasando xa a parte técnica, como dicía Alfredo, que lo explicou máis ben Ramiro, bueno, dixo o señor Fernández Rey que ahora van quedar as instalacións moi ben e moi boas condicións. Bueno, eu teño dúbidas, hai que ter en conta que está a outra grada, que tamén ten bastantes carencias, está nun estado moi defectuoso, tamén haberá que ir pensando, ou debería ser tamén unha urxencia para o Concello o tema da outra grada, ver o que se fai con ela, que se pode facer ali onde está. Con respecto a de que, se ben comparto parte do que dixo, de que do que había feito, vexase campo de erva artificial, vexase as pistas de tenis e de pádel, si que foi feito principalmente ao principio o campo artificial e as pistas durante o goberno bipartito. Eu quero remontarme a que o máis valioso que ten en instalacións é que foron feitas coas mans e co suor de todos os aficionados da vila e do clube dende os anos 60, que se xuntaban os fines de semana polas tardes e uns facían o peche, outros facían a fontanería, outros a instalación eléctrica, mentras outros asaban e posaban ali a tarde. Creo que é bo recordar iso, que o campo empezou sendo de todos, como é de todos, é importante que consistimos en que se lle dé ese mantemento que queremos, que insistimos que é necesario, e por iso justificamos, non temos nada en contra destas obras, pero parecenos que ao mellor pode ser un pouco inquietante o feito de que o material do peche sexa similar e corra o peligro da corrosión, por iso nese segundo punto nos estemos, nada máis. Moitas gracias. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Primeiro comenzarei co señor Pillado. Está ben, gústame que estuera de testigo nesa reunión, porque tamén lembrará que o señor alcalde para este proxecto lle pide un día e hora
para saber cando podíamos acudir a velo, e ainda estou esperando a que me diga día e hora, por esa non fai falta. O proxecto, señor alcalde, ten ve que se pode mandar telemáticamente, non hai ningún problema. Ningún problema cos planos, ningún problema. A maiores diso, hai outras 11 solicitudes de información dende marzo. Dende marzo. Non me falen de transparencia. Isto non sucedeu na escola deste concello. Non me falen de transparencia. No tocante ao que dixo o señor concelleiro delegado, está ben que se siga remontando aos clavos de Cristo para botarlle, ou tratar de botarlle en cara cousas do pasado a este grupo municipal. Pero, bueno, se fai iso, que seña un pouco máis preciso. Falou das inversións no goberno bipartito, as instalacións da Marosa. Efectivamente, por exemplo, a pista de pádel. A pista de pádel que se fixo nas instalacións da Marosa. E o seguinte goberno, cando volveu o Partido Popular a gobernar en Burela, tivo que legalizar. Estaba ilegal esa pista de pádel. Estaba ilegal, foi construída de forma ilegal. Que tuvo que vir o Partido Popular legalizada. E despois tamén se esquece, creo que intencionadamente, da grada accesoria, que está fronte á grada na que se vai a actuar agora. Se non lembro mal, non sei, porque ten mellor memoria, xa digo, recurre aos clavos de Cristo moitas veces. Creo que a fixera un goberno do Partido Popular, creo, debo recordar. Pero, bueno, sorpréndenos, por outro lado, señor Llano, que non figure no presente expediente ningún tipo de autorización ou, cando menos, declaración responsable relacionada co organismo que ten competencias de execución da obra e o informe técnico do 31 de agosto sobre o investimento financieramente sostible reflexa claramente o seguinte. Información adicional. Son necesarias autorizacións sectoriais por atoparse en zona de servidumbre e protección do dominio público marítimo e terrestre, así como calquera outra que se estime necesaria por parte dos servicios técnicos municipais. Isto reproducese na memoria da alcaldía que, curiosamente, firma o concelleiro delegado, concelleiro delegado, xa lle dou máis categoría que ten, o señor Fernández Rey, con data 31 de agosto. O señor Llano estaría disfrutando duns ben merecidos días da suerte, por o intensísimo traballo e tantos logros sacados para o noso concello. Non vai a ser, como a de costume, que vostedes fagan as cousas a medias, ou ben directamente non as fagan, señor alcalde. Acórdese de pedir as autorizacións pertinentes. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, don Manuel. Nosotros non estamos facendo aquí, nin queremos facer nada ilegal, nada. Nin que veña despois o PP legalizando as obras que facemos nosotros, non. Realmente estáse facendo, e ben, é certo que as cuestións de sectoriais hai que solicitarlas e así está feito. E realmente, mentras non se poida contar con eses permisos, non se pode executar a obra. Pero eu penso que está todo indo ben, porque non somente se comunica telemáticamente, senón tamén se pode comunicar solicitando e falando formalmente con a xente técnica das cuales derivan estes permisos e dicen que en principio non ten por que haber problemas, será cuestión de días ou de pouco tempo para engadir o proxecto e a licitación. Bueno, teño que dicir tamén que aí se falou antes das gradas móviles, mentras non se ve acometido a obra, xa se ten falado con a empresa, e realmente eu penso que nos vai salir ben no aspecto económico e no aspecto de dar un servicio, penso que bon, aos xogadores que precisen esas gradas portátiles. Van ser realmente dúas, unha vai ser de vestuario e outra de servicios e outras cuestións complementarias que pudera levar. O sea, serían dúas, e ademais estamos negociando, que penso que vai ser un prezo moi asequible, tanto para o Concello como para o clube se fixera falta. Bueno, con respecto a petición no expediente, no que se mandou a semana pasada con respecto a este pleno, eu penso que ustedes xa poden, miren a ver, se está xa, porque no pleno, no que expediente do pleno, desde a semana pasada teño que o proxecto este da grada. O sea, se queren algunha cousa a maiores, tamén o poden solicitar. Quero dicir que non hai problema en mandar información ou que consulten información ou ter, esa facilidade para vir aquí e consultar calquera cousa. Eu penso que ninguén
lle vai dicir, nin os técnicos, nin nosotros, lle vamos a dicir que non. E, bueno, con respecto ao resto xa penso que está bastante justificado. Penso que non hai nada máis que dicir, solamente pues, decir, eso sí, que tivemos en conta a súa opinión no momento determinado, tanto o señor Mario como o señor Manuel, con respecto a estas obras. Foi unha suxerencia no seu día, tanto dos dous grupos, penso que é unha cuestión que debe salir por unanimidade, incluso a do peche perimetral, porque é unha necesidade, faremos, eso sí, na segunda fase o peche total, e trataremos de levar o mantemento, como hai que leválo, desde logo, desde o momento en que se rematen as obras, eso é sí. Por tanto, eu solicito que vamos votar agora as dúas cuestións, os dous puntos separadamente, pero tamén se agradecería que fosen, bueno, pues de alguma maneira coherentes ca súa forma de proceder que tuveron durante este tempo e votáramos a favor destas obras por unanimidade. Así que o primeiro punto, con respecto á modificación de crédito no expediente 1315 que se refire á grada, votos a favor. Ben, entendo que é por unanimidade. Sí, por unanimidade. O segundo punto, o terceiro, perdón, que é o expediente 1317, que é a modificación, vamos, a peche do perímetro do campo de erva artificial. Votos a favor. Abstencións. Contou os votos a favor. Abstencións. Vale, pois ben. Bueno, pois moitas gracias. Agora vamos a pasar ao cuarto punto que falamos outro día nas comisións informativas de que íbamos a incluílo, que este punto refírese ao que houve que facer a modificación de crédito con respecto a unha cuantía que nos facía falta para facer fronte ás axudas a autónomos, a comerciantes, etcétera, etcétera, que se están aplicando e se están recollendo as peticións dos veciños de Burela, que, por certo, vai a bon ritmo, están pedindo bastante xente. Bueno, pois o que se fai agora é basicamente ratificar aquela que xa temos comentado moitas veces, e falado, e de onde salían esos cartos. Bueno, pois, basicamente, temos que facer agora unha votación para incluílo neste orden do día. Así que, se lles parece ben, vamos a votación de inclusión deste punto nesta orden do día. Votos a favor de incluílo? Unanimidade, porque vexo que por unanimidade. Entón, aquí do que se trata é máis ben dunha ratificación, dunha dación de conta, do que se fixo, de onde saliron, e que eso xa o saben, porque parte do capital saliu para do que xa tiñamos contemplado nos orzamentos, que eran 25.000 que se tiñan dedicado explícitamente a esta fin nos orzamentos, por tanto xa estarían xustificados 25.000, outros 33.000 ou así aproximadamente, non sei a cuantía exacta, pero 33.000 euros saliron do plan único a través de servicios sociais e despois o resto veu da liquidación positiva con respecto ao remanente de tesorería do ano 19. Sí. Por tanto, é máis que nada decirles de onde saliron, pero bueno, que foron ao total 125.000 euros os que se van a aplicar para estas axudas, que os comerciantes terán un máximo de 700 euros por petición, pero que, bueno, tratamos de cubrir por lo menos aquel mínimo que os concellos poden facer. Tampouco é unha cuestión que teñamos que asumir directamente os concellos, pero xa que había algún mínima oportunidade, aproveitámola para favorecer estas axudas. Si queren comentar algo, porque realmente aquí hai unha dación de conta, unha ratificación que se fixo, parecenos interesante contar co seu voto a favor de todo este proceso que se levou adiante, que se está ahora culminando, que acabará as peticións o día 17. Doilles un turno de palabra. Comezamos, como sempre, polo señor Mario, se quere comentar algo. Ben, preséntasenos un expediente, bueno, como dixo o alcalde, para a modificación de crédito para axudas de emerxencia social e debido á situación do COVID, nós neste punto non podemos máis que estar a favor de que se aumente esta partida deste tipo de axudas. Nós xa mencionamos no debate dos orzamentos que nos parecía positivo este tipo de axudas. Con respecto ao que mencionou das axudas ao comercio,
sí que é certo que o que nos fan chegar é que ese reparto que se fai en canto a porcentaxes nas bases que non é positivo, non é operativo, digamos, porque ao mellor xa sabemos que é derivado a que saen de partidos diferentes e que un pouco era o proceder que os técnicos informaban que va a dar lugar, non sabemos se ao mellor sacando 3 liñas de axudas diferentes se podía solucionar, pero o que nos fan chegar aos comerciantes é que claro, que ao mellor a un compensa lle gastar todo en material e a outro compensa lle por gastar moito todo nas facturas, efectivamente. Porque aparte, o que se lles dixo, iso é certo, é que iban poder escoller o en que o iban gastar. Desta forma, esa escolla está bastante condicionada porque a un 20%, pois un 51% e pois un 28%. Entón, eso está condiciona bastante o gasto que se vai querer imputar. Pero, bueno, nós, evidentemente, non vamos a estar en conta de que se axuda quen non necesita, tanto a nivel do tecido comercial como de emerxencia social, e por iso, a parte, pues, como se nos explicou na comisión, é un simple trámite, porque digamos que xa se está suscitando, e xa se está tramitando, e simplemente vamos a unha ratificación do pleno, así que por nós non vai haber problema. Nada máis. Moitas gracias, don Mario. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Suscribindo parte do que dicía o señor Pillado, as peticións para as axudas irán a bon ritmo. Agora, as queixas son clamorosas. As queixas son clamorosas. Debería escoitar vostede un pouco máis aos comerciantes. Un pouco máis. Esta é unha solicitude presentada no seu día polo Grupo Municipal Popular, concretamente no mes de abril, primeira semana, quero recordar. Estaba englobado dentro dun paquete de medidas para tentar mitigar os efectos negativos da COVID-19. Há 5 meses. Non era sin tempo, señor alcalde. Dá a sensación de que ou ben vostede non ten moi claro o concepto de emerxencia social, ou ben vostede considera que en Burela non pasou nada, que non hai ninguna familia, nin ningún comerciante que estea a pasar ningún apuro. Repito yo, señor alcalde, non era sin tempo. Pero dito isto, como dixo o voceiro nacionalista, o Grupo Municipal Popular non pode máis que aprobar e apoiar esta medida que, sen dúbida, servirá de respiro, polo menos un pequeno respiro, a parte do comercio local de Burela. Moitas gracias, señor alcalde. Don Manuel. Bueno, pois, parece ben aos comentarios que fan. Realmente, todo o mundo está de acordo en poder axudar o máximo posible aos comerciantes, e os que non son comerciantes. Xente que quedou no paro, xente que ten alguna necesidade de urxencia social, tamén tratamos de procurar axudar no máximo posible nesos aspectos. Vostedes fixeron a petición, tamén a fixeron o bloque no seu momento. Eu penso que o mesmo día, porque foi aos 3 días de comenzar a pandemia, fixamos unha reunión e xa se viña solicitando isto, pero non é tan doado. Eu teño falado con outros concellos, e hai outros concellos que non deron logrado, nin acadado unha fórmula para poder fazer estas prestacións, estas axudas. Non é tan doado. E realmente é certo que hai xente que diría, bueno, pois eu prefería gastalo en X, en Y ou en Z, pero non se pode facer unha cuestión que fose, pois, bueno, de unha maneira individualizada, senón que ten que ser unha cuestión colectiva, hai unhas bases, e fundamentada nesas bases, pois, así se dan as axudas. É certo que uns dedicarían máis a unha porcentaxe máis alta a certos temas, por exemplo, os alugueres, ou a recibos, ou a pagar, eu que sei, outras cousas que lle parecen mellor, eso sería o ideal, pero realmente hai que ceñirse á normativa, e a normativa é clara nese aspecto. Por esa razón, salieron as porcentaxes derivadas de esos condicionamentos que había. Evidentemente, bueno, é unha pena que ao mellor non todo o mundo salga conforme, pero o que se pretende desde aquí, desde o Concello, ainda que é unha competencia impropia, xa yo lo digo, que hai moitos concellos que non deron acadado facer estas axudas, pois polo menos que teñan algo en que agarrarse. Nosotros procuraremos, non solamente con estas axudas, sino tratar de alguna fórmula, empregando todas as fórmulas que teñamos ao noso alcance, pois, bueno, procurar que tanto os autónomos como os comerciantes, como as persoas que están vivindo aquí na nosa veciñanza, pois teñan as súas oportunidades e podamos, entre todos, continuar por unha senda que sexa boa para todos, eso é así. Bueno, pois entón, agradezcoles as súas verbas con respecto a este punto, que estamos os tres de acordo, por tanto, se lles parece, pasamos á votación, a ratificación do que se fixo hasta agora para
poder axudarlles aos autónomos e comerciantes de Burela. Votos a favor? Ben, pois entón, moitas gracias. Unanimidade. Foi por unanimidade. Bueno, pois xa nada máis. Xa faremos un novo pleno que será ordinario, e a ver se poderemos facelo xa dunha maneira presencial, xa veremos a ver se é posible, para o día 24 de setembro, se non hai nada cumplida, e entón faremos un pleno ordinario aí con unha serie de puntos que xa trataremos e falaremos con vostedes. Moitas gracias e levantas a sesión. Boa tarde. Boa tarde. Chao. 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 Hasta logo, Silvia.